Despois de 2 meses parado, o mercado ambulante de Vilanova volveu instalarse na vila. O fixo dunha maneira diferente, axustándose ás medidas sanitarias e velando pola seguridade. Os comerciantes móstranse satisfeitos coa reapertura. Bastante ya deseando poder trabajar, poder arrancar y eso. Está un pouquiño floxo, pero bueno, ben pensei que fora un pouquiño peor. Vámoslo levando ben. Todos temos ganas, todos temos que salir. Todos temos que salir, que esto está fatal, pero bueno, pouco a pouco. Para a volta ao traballo, o Concello tomou diferentes medidas como a obrigatoriedade das máscaras e o distanciamento entre postos. O obxectivo é velar pola seguridade e reactivar a economía. Y los vecinos, ya lo veis pasar, también ha aceptado todo el mundo venir con mascarilla, con lo cual yo creo que podemos abrir en unas condiciones de seguridad que no se están dando en otros sitios y que creo que es lo idóneo. O que queremos é pouco a pouco, pois xa dentro do que é o tema sanitario, pois poñer económicamente pois o concello pouco a pouco a andar xa económicamente, os comercios, os puestos. Os comerciantes valoraron de forma moi positiva estas medidas. Sí, bueno, aquí as medidas ben, están aquí os municipales constantemente, incluso dicindo a algunha xente que non pode acercarse tanto. Ten que ser porque ou así ou nada, ou na casa. Aunque sea pouco a pouco, mira, si fas 10 son 10, si non fas, pois polo menos intentalo. A casa non ven nada, eh. Me parece estupendo. Vamos a ver, tiene que tomarse esto en todas partes, o sea, me parece muy bien. El hecho de que los vendedores estén con guantes, con mascarilla, sabes, con gel, eso es muy importante. O cumprimento das medidas está sendo supervisado pola Policía Local e Protección Civil. As súas tarefas non son só as de controlar o bo funcionamento do mercado, senón tamén axudar aos veciños. Os comerciantes piden á xente que estas medidas se cumpran en todas as comarcas e así non ter que dar un paso atrás. No con miedo, pero sí con respeto, vale? Por el hecho de que ya no haya confinamiento y esté en la desescalada, no quiere decir que el peligro haya pasado.